Esto no, hay que darle algún botón. Sí, no te preocupes, ya está, bien. Ya está. Sí, sí. Bueno, buenos días a todos. Bueno, hoxe vamos a ter un curso, un pequeno curso sobre o cómic, a narrativa gráfica, a historia da narrativa gráfica. Trátase de unha dedicación máis da nosa sección de creación e artes visuais contemporáneas, que sucesivamente vai facendo pequenos foros, pequenos encontros, cursos sobre distintos aspectos de arte e de toda a cultura visual en xeral. Hoxe vamos falar deste tema da narrativa gráfica, que é un tema que nos ten interesados, que queremos dedicarlle máis ampliar estes estudos da man de Miguel Anxo Prado, que é uno dos membros da sección da nosa sección de artes visuais. Lle cedo a palabra a Miguel Anxo Prado. Bueno, bons días. Pois xeñal, non? Que o Consello da Cultura Galega abra tamén un espazo a esta linguaxe creativa. Empezamos xa por remover cousas na propia sección. O presidente tirounos un pouco das orellas no seu momento. A Marisa Sobrino tamén dixo se era necesario chegar a eso cando propuxemos nos primeiros encontros xa mudarlle o nome, non? A propia sección pola de artes visuais, que xa nos parecía complicado abondo para meter ali dentro todo o que en teoría estaba representado na sección. En o caso da banda deseñada, do cómic, pois estaba claro que era un oco, un espacio baleiro a encher, e que vamos tardar moito en encher, non só desde o Consello, sino desde todas as estruturas culturais, académicas, porque se algo temos detectado, desde logo, é que en Galicia, curiosamente, nos últimos, sexamos xenerosos, 20 anos, foise producindo un agromar continuado, constante, cada vez ademais máis potenciado, de creadores e creadoras que utilizaban esta linguaxe para expresarse, pero curiosamente non houbo unha reacción en paralelo por parte dos estamentos pois críticos e de estudio. Bueno, por aí é por onde pretendemos axudar na nosa modesta capacidade a quebrar un pouco esa inercia, despertar cando menos un mínimo de sensibilidade hacia o medio, porque bueno, é unha afirmación que non poucos dos aquí presentes xa meterán a escoitade, por tanto igual xa os aborrece un pelín, pero é que no século XX o ser humano só aportou a historia da arte dous novos códigos, dúas novas linguaxes, que foron o cine e a banda deseñada, a fotografía decimonónica, e despois o que podemos chamarlle, por poñerlle unha etiqueta así provisional, pois creación multimedia tal, pois é como o caso do propio cómic e do propio cine, non? Inda que nacen a finais do 19, como linguaxes, son linguaxes do 20. Pois no caso do multimedia seguramente estamos ante o mesmo. Entón, que se dean todos eses elementos, non? Un colectivo creador potente, moi diversificado ademais, porque ao contrario, viñamos falando do que aconteceu na maioría dos outros focos potentes relacionados coa banda deseñada en España. O caso galego é claramente o máis variado, o máis diversificado, que ten un ecosistema máis sólido,
Pois xa digo, xunto con ese colectivo de creadores, xunto coa necesidade evidente de prestarlle atención a un código que vai marcar a historia da arte, é dicir, a partir do 20 é imposible entender unha cultura, en concreto xa se falamos da nosa cultura occidental, sen referencias tanto ao cine, por suposto, como ao cómic. Entón, pensamos que era un bo xeito de comezar, ou polo menos de axudar a empurrar nese sentido, organizar estas xornadas. Os poñentes que xa iremos presentando son 4 poñentes. Hai, bueno, eu creo que cubrimos ben todos os estamentos. Por un lado, o estamento crítico e de estudio, por parte do profesor Ricardo Anguita Cantero, da Universidade de Granada, que imparte o único curso que nestes momentos se dá en España de Historia do Cómic. Antonio Altarriba, que é unha especie de comodín, sirve para todo, porque é escritor e guionista, un dos nosos guionistas de longa traxectoria, Premio Nacional no 2009, creo que foi, por El Arte de Volar, e ademais crítico tamén e teórico. Juanjo Guarnido, que é creador, e tamén ten, neste caso, é navalla de dobre gume, porque é creador e a una ter conseguido co seu personaxe Black Sad, que creou xunto a Juan Díaz Canales como guionista, un éxito mundial. Estamos falando dun auténtico bestseller, pero dos poucos que ao mesmo tempo acadan o recoñecemento sen fisuras por parte da crítica, por parte, digamos, dos sectores máis escollidos do medio, non? É idóneo tamén para poder darnos unha visión desa parte do tinglado. Por último, Gemma Cesar, que editora, a editora del Patito Editorial, pero ao mesmo tempo é tamén organizadora de eventos, de exposicións en torno á banda deseñada. Ten realizado tamén dentro do audiovisual traballos tanto en documentais como en programas na TVG, en outras productoras. E ven na súa condición de historiadora da arte tamén e de boa coñecedora do medio tal e como se foi desenvolvendo en Galicia, e organizadora da que foi a exposición ata agora máis ambiciosa en torno á banda deseñada galega, que non sei se eran xusto 30 anos de banda deseñada galega ou algo polo estilo, son un desastre para os nomes, pero que estivo aquí en Santiago Auditorio. No auditorio, efectivamente. Gracias por la... bueno, máis nada. Esperamos que as 4 ponencias sexan do vosso interés. Esperamos que sirvan para abrir unhas cantas portas e unhas cantas fiestras de interés hacia o medio. Máis nada, agradecervos a presencia e vos interese. Paso ya a palabra ao presidente don Ramón Villares. Moitas gracias. Gracias, bos días. Eu debo empezar por as últimas palabras de Miguel Anxo Prado. Antes falou Marisa Sobrino, digo, para presentarnos aquí ante todos vostedes. Digo as últimas palabras que son de agradecimento a todos vós por estardes aquí, por acudir a esta convocatoria e por estar no Consello da Cultura. Creo que isto é mérito da programación que fixo a sección de Artes Visuais, que coordina Marisa Sobrino, e tamén do formato
con que se presenta este curso no que se ve a man directa de Miguel Anxo Prado. Eu quero decir que dentro das dúas linguaxes que, segundo acaba de expoñer Miguel Anxo Prado, son verdaderamente significativas do século XX, no cinema Galicia non puido ter figuras de primeira calidade, de primeira liña, aínda que non estuvo ausente deso, pero, en cambio, no ámbito da banda deseñada, creo que gracias fundamentalmente a Miguel Anxo Prado, está conseguindo Galicia estar en primeira liña, non só en Europa, sino en mundial, no ámbito da banda deseñada. De modo que, por unha vez en que podemos conxuntar excelencia, arraigo, convicción, compromiso coas raíces, como é o caso de Miguel Anxo Prado, debe ser resaltado aquí nesta casa, na Praza do Bradoiro, por tanto, na linguaxe das máis antigas e ao propio tempo máis perdurables que se poden encontrar, como é esta praza onde agora nos atopamos. De modo que moitas gracias polo vosso traballo. O Consello é unha institución que ten un mandato fundacional de preservar os valores culturais do povo galego, pero non se pode quedar aí, de modo que ten tamén a obriga de ir cara adiante e de servir de incitador e de acolledora, de amparador de novas iniciativas e de novas linguaxes. Xo fai nalgúns aspectos a través do seu portal culturagalega.org e dos debates que aquí se teñen con certa frecuencia ou asiduidade, e naturalmente a través da súa propia difusión de resultados que aquí producimos. Hoxe é un día no que nos sentimos moi felices por este curso de arte máis narrativa gráfica. Doulle gracias aos ponentes por acudiren a esta chamada. Espero que as xornadas sexan moi útiles, que é o que se dice sempre, pero non devo deixar de decilo, porque sin a vosa presencia e sin o concurso de tan ilustres ponentes non podía ser posible desenvolver este curso. Espero que a vosa estadía aquí en Santiago, os que non sodes de Santiago, e a estadía na esta Praza do Obradoiro, e dentro do Obradoiro, no Consello da Cultura, sexa máis algo puramente episódico, que poida ter continuidade, e desde logo das conclusións que se tomen aquí e dos resultados, que difundiremos por todos os medios posibles, tomaremos tamén boa nota para que dentro do ámbito da cultura galega esta perspectiva, esta linguaxe e esta necesidade de diálogo coas vanguardas sexa cada vez máis frecuente dentro do noso ámbito cultural. É algo que está propoñendo de forma sistemática esta a sección que coordina Marisa Sobrino, e esta actividade é unha expresión máis desta orientación e deste sesgo que queremos darlle a esta institución como é o Consello da Cultura Galega. De modo que, bon traballo, boas xornadas, e ata a próxima vez quedan inauguradas as xornadas Arte máis Narrativa Gráfica. Gracias a Miguel Anxo Prado e a Marisa Sobrino. Gracias.